Acordei coa chuvia, coas pingas grosas batendo con forza nos cristais. E fun chuvia. Toda eu fun chuvia. Licuándome en soños arrasados pola forza colosal da realidade. Chuvia, inundando a saudade doutros ceos. Os ollos da nena miran con ansia as pozas fondas da auga da chuvia. E na gabia bañada do ceo somerxe amodiño as pernas. Entrando en fervenza nas botas sente a auga de abril. E toda a luz que trouxo o día médralle agora no rostro. Das pozas, os pés mollados danzan nas fondas máis fondas. A danza da nena auga, da nena libre, da nena chuvia. Na escola, un rostro severo, risas de nenas, mentres ela chora. Agora chora. Calcetíns mollados escorren bágoas e auga. Os castigos non saben de ansias acuosas. Mais as pernas da nena volverán entrar nas pozas fondas máis fondas. Universo líquido de pracer prohibido. E volverán danzar a danza da nena auga, da nena libre, da nena chuvia. Grazas. Velaquí Charo Valcárcel, o que o mesmo a nena chuvia. A muller auga derramada na terra pola que transita nunha simbiose coa natureza. Unha paisaxe poética e tanxible que muda de cor como arco da vella. O camiño azul que a leva ao mar, ao cumio dun soño cumplido cando a auga viste de azul no mar inmenso. A auga viste de azul no mar inmenso, debuxa lúas nos areais da costa, brinca coas roivéns ao porse o día, e mídelle ao ceo a intensidade. A auga viste de azul, adobiando un mundo casi enxoito, que quere, como o mar, vestir de azul. Os ollos de Charo, xa poesía, inmensamente abertos ao sal, inquedos da grandeza que abrangue o que non é río, senón praia e horizonte. Hoxe vin traer mar e deiteime apoiando o meu corpo no lombo da praia blanca. Esvarei as mans pola area. Cos pés acariñei a auga. Hoxe vinte a ver mar e falamos os dous, sen palabras. A poeta, con 8 anos, viu o mar por vez primeira, da man da avoa, cando dende a aldea da Estrada onde vivía e nacera, levouna á ledicia máis fonda. Posou sobre os seus ollos a ría de Pontevedra. Charo lembrará para sempre o home pescando as sardiñas de prata saltándolle o cesto. Como xamais esquecerá o paraíso. Aquelas horas fuxidías de area e sal, de pel queimada nas ansias coutadas, dos días longos de frío e chuvia. Aquelas horas devorando a praia e gardándoa toda nos ollos, cofres enchidos de tesouros, medindo os pasos na marea de cunchas que rabuñan os pés vestidos de algas. Aquelas horas revivindo estrelas durmidas, gozando das formas caprichosas dos penedos, envolvéndose no recendo a mar, carrexado pola airexa da ría, de xogos mollados polas ondas lenes, Mentres o día ía esmorecendo. O día era un xeado derreténdose nas mans, tan escaso para calmar a sede. Sí, pois aquela praia devorada era a das Asinas, onde de cativa soñou naquel piñeiral enorme de Vilagarcía de Arousa que a felicidade vivía alí, no arrecendo das ondas e o argazo, nas cunchas, na area como azucre e na pel saigada, queimando. Na estrada, dicía Charo, dicíame, na estrada non había mar e eu devecía polo que non tiña, pero antes do mar foi a terra, as pingas da auga enchoupando, a poalla, o charco, as botas de auga. Caio nun verde infindo e son terra, arelando pingas de chuvia nun soño húmedo. Son terra, absorbendo impaciente o vento cálido. Terra garimada por raiolas louras penetrando a miña cerna e facéndome estourar en milleiros de cores, brotando da maxia apenas sostida pola forza esmorecente do ilusionista. E dende a fiestra, Charo, soñas con mollar os pés na auga dos regatos. Cando dis, dende a fiestra, veso o teu lombo corporado, erguéndose no cume pedroso. Pecho os ollos. Pecho os ollos e son eu. Estou aí. Os meus dedos rozan cadeixas brancas que se esfuman no ar coma pantasmas. Mollo os pés nos regatos e as fragas fanme cóxeras nas pernas. E vou tras a gaivota pairando no horizonte e vexo á fin un mundo azul. E fico alí, abraiada, ata que esperto. E mesmo voas. Podo voar, coas súas ás estendidas, e sentir a vertixe nos cantís alferidos polas ondas máis feroces. Podo planar, baixo o ceo do ousado Ícaro, sen sufrir o castigo da estrela poderosa. Podo somerxerme no seu lombo maxestoso e envolverme no máis plácido silencio, crebado apenas polas melodías cativadoras dos seus diálogos cargados de incógnitas e misterios. Podo ser libre, nas súas crinas abanadas polo vento, no seu trote orgulloso sobre a terra que garda na memoria historias ancestrais dos devanceiros. Podo ir con eles devagar e deixar as súas pegadas como cuño indeleble no camiño. Poeta dos sentires, pola denuncia da morte da natureza, poeta que fai tremer aos poetas. Buscas coa mirada o horizonte. Alí onde a distancia é a gardiá máis valiosa. Alí onde se oculta a cor e se eslúe a realidade. Alí onde donde non se vin se escoita. E se aniñan os segredos acochados e pensas que alí, só alí, poderías enviar a túa voz medrosa e cobarde. Alí, onde ninguén a escoite, medraría e faríase grande e berraría as palabras reprimidas, culpables, habitadas de amor prohibido, desterrado a horizontes distantes. Un espazo onde converxen a auga feita materia, a futilidade da vida. Caen folerpas devagar e a súa danza detense nun intre breve do espazo-tempo, mais xa se funden no extenso manto e aí son nada. Esa man de auga e terra, man estendida, a man túa, querida poeta, que agroma nos vellos, nos nenos e as xentes coa ollada limpia da nobreza. Apertando a túa man de terra, volvíanseche os medos máis pequenos. Apreixándoa con forza era arma poderosa no camiño abeirado de barrancos, de espiñas e de pedras. Brotábanlle as historias dos sucos engurrados e as horas devalaban penduradas de fadas e alicornos. E un sorriso medrábache no rostro porque as noites eran menos escuras se apertabas a súa man de terra. E unha nostalxia duns ollos tristes. Nos ollos tristes do vello non cabe máis nostalxia, e vértese a cachón das concas engurradas. Os ollos tristes do vello prenden na terra cun vagar profundo, de quen xa non sabe de presas nin de horas, perdéndose nun tempo colgado das paredes, para atoparse neno baixando a rolos o prado peado, e buscar o home reso e afouto que foi un día. Os ollos tristes do vello, con vagar, miran a terra. E mesmo nunha sinfonía coral defendes, Charo, a liberdade e a inocencia, o dereito á vida de todos os nenos. A pisada do seu pé pequeno afúndese na terra moura e branda, e a pegada fica alí coma un selo sobre a terra senlleira e muda, testemuña do valeiro que asolaga as horas cheas noutrora do barullo coitán da vida. O rapaz camiña lixeiro, sen saber doutra terra, brincando e choutando, como lles gusta facer a todos os nenos. Alleo a estampa da cidade rota, a carón do esqueleto de vagóns enferruxados, de anacos de coches esparexidos nos restos do asfalto, de despoxos da existencia roubada. E vai deixando as súas pegadas sobre a terra moura, un alento de vida sobre os cascallos. Mais o rapaz non sabe. El é un neno pequeno inocente e non sabe. Non sabe da dor agochada baixo os seus pés pequenos, do algareo, enterrado baixo as ruínas. Só sabe do mundo que divisan os seus ollos, un mundo gris de silencios prolongados. O rapaz non sabe de cores, non sabe do mar azul, nin das nubes brancas, nin do verde dos campos inmensos, nin dos bosques. Non sabe da cor ocre do outono, nin da explosión de tons da primavera. O rapaz non sabe. Os seus ollos escuros reflicten a cor do seu mundo. Mais el é un neno pequeno e inocente, e non sabe que a súa ignorancia é a súa aliada e pode seguir brincando, choutando enriba da terra moura. Pode correr por páramos inmensos fundidos na liña do horizonte e rubir polos toros esnogados e secos das árbores agónicas. Pode sorrir no seu mundo de días sen luz e noites sen estrelas. Pode xogar, pode mesmo xogar como lles gusta facer a todos os nenos. E o rapaz tamén pode soñar. Pode soñar cando cai rendido polo sono. Que imaxes poboarán a súa mente cando voa libre? Volverán invadilo mesturadas e sen orde, como adoita suceder nos soños, todas as que forman parte do seu día a día. Ou tal vez, quen sabe, quizais o subconsciente poida mostrarlle a luz e a cor descoñecidas para que o neno, sequera dormido, poida camiñar por ese mundo, sentir o agarimo do sol na súa pel alvela e o bureo alfúfaro dos nenos nos patios e nos parques, sendo un máis entre eles, mentres dorme. Mais a indulxente amnesia da vixilia devólvelle a ignorancia necesaria para seguir brincando e choutando enriba da terra moura. Correr por páramos inmensos, rubir polos toros esnogados das árbores e seguir sorrindo no seu mundo de días sen luz e noites sen estrelas. Porque o rapaz non sabe. Pois convídovos a achegar os vosos corazóns ata este libro tenro e verdadeiro e facer as preguntas que queirades sobre o camiño que vai da estrada ao mar e do mar á escrita de algo tan belo. Adiante, amigas. Bueno, empezo eu unha pregunta. A ver, Charo, como dis aquí no teu libro, ti pensas que a natureza necesítanos? Que nos necesita, quero dicir. Eu precisamente digo nas palabras estas introdutorias que sabes o que ten. Alto. Perdón. Unhas verbas que coloco ao principio do poemario e que titulo Per Naturam, xa explico que para min a natureza non nos necesita para nada, que estaría moito mellor sen nós. Penso, sinceramente, que é así, non? Todas as agresións que recibe a natureza, que leva recibindo desde séculos a natureza, recibías do ser humano. Somos nós os que non podemos vivir sen a natureza, pero como sigamos así, pois igual nos temos que ir vivir á lúa ou a Marte, non sei. Entón este poemario nace como un berro, non? Esa necesidade de denunciar o que... Sí, tamén ten denuncia, sí. Vamos a ver, é un poemario que nace do meu amor pola natureza, porque, como xa expliquei noutra presentación, eu creo que o que máis se percibe, non sei se me escoitades ben, porque eu a veces é esa unión, esa fusión coa natureza, non? Eu son unha nena de aldea, entón esa fusión percibina desde que teño uso de razón, non? É unha persoa que nace no rural na época na que eu nacín, na que vivín a miña infancia e a miña adolescencia, era unha convivencia estreita, estreitísima coa natureza. Eu poñía un pé fóra da casa e xa estaba inmersa na natureza. Eu ía á escola por plena natureza, eu xogaba coas miñas amigas e cos meus amigos en plena natureza, íamos ao río, íamos ao monte, ía ás veigas coa miña avoa, coa miña nai, é dicir, esa convivencia tan íntima coa natureza, eu creo que é a que fixo que xurdira en min ese amor por ela, porque formaba parte de min. Xa non é que xurdira así, no, é que formaba parte de min, é que non concibo a natureza, o sea, non me concibo a min sen estar preto da natureza. Entón, o libro nace por iso. De todas maneiras, xa o contei tamén, eu decateime de que había esa simbiose, esa fusión do eu lírico coa natureza cando relín os poemas. Cando se escribía eu non era consciente, é dicir, foi algo espontáneo, algo natural. Eu despois, sí, ao lelo, deime conta de, joe, que estás todo o tempo como meténdote aí, como formando parte de ela, non? As fragas fanme cóxegas nas pernas, en fin, as cadeixas brancas que son as nubes que eu toco, bueno, realmente para min é fundamental. E ao falar da natureza e convertir a natureza no meu motivo poético neste poemario, había que falar tamén das agresións que sofre. Está claro, senón non sería, estaría tolleito o poemario. Entón, por iso hai poemas que recollen estas agresións. E este que leron agora ao final, o do neno, pois é un pouco un berro tamén o que pode pasar se seguimos así, ese neno que está inmerso nun mundo semiapocalíptico ou apocalíptico, onde xa non hai cores, onde as árbores están mortas, onde el pode ser un neno. E pode seguir tendo esa inocencia e ese desexo de xogar porque ignora o que había antes. Entón, non sei, creo que tamén ese berro que dicías ti, non? Non deixemos que pase isto, non deixemos que haxa nenos que teñan que sufrir e padecer esta situación, non? Entón, pois sí. Que me preguntabas, non sei se contestei. Moi ben, contestaches moi ben. E Charo, a man de terra que falas é a man da túa avoa? No, bueno, a ver, é que cando escribín ese poema estaba pensando en moitas cousas á vez, non? Entonces, na propia terra personificada, sí, eu non coñecín os meus avós o sea, os avós, coñecín as avoas, os avós non, paterno, materno. Entón, sí, en parte é esa avoa que representa mellor a man de terra, pero tamén a miña nai, precisamente todos os afectos que me rodeaban, non? E que eu creo que nós somos terra. É dicir, polvo eres, en polvo te convertirás, dicía, non? Bueno, entón, para min, o ser humano forma parte, desgraciadamente para a natureza, pero forma parte do planeta, porque a terra que aparece no poemario é a veces a terra propiamente dita, a terra que pisamos, pero tamén é o planeta. Entón hai un pouco un combinado de todo iso, non? A terra como algo que nos protexe, que nos agarima, pero a que nos tratamos bastante mal, desgraciadamente. Dime. Dula. Eu podo defender a miña ría. A ría de Pontevedra non é onde están as Inas Con todas son de vos, Vilanova. Dula Piñeiro, mariscadora Eu son e poeta. de Vilanova. E a playa das Sinas, a que viña Charo cando era meniña, que a maioría da xente da Estrada vai xa a Vilagarcía, pero ven a vivir pa as Sinas. E a playa das Sinas está en Vilanova, eu son de Vilanova e tamén non é nada, non quero, pero quero que xa que son de Vilanova, pois presumir de playa de Vilanova, non? Xa sei, claro que sí. Era a miña praia, foi a miña praia da infancia, e que alí era onde nos Xente da Estrada alí todos os veranos, sí. Todos os veranos, sí. Eu como tamén son de por alí, e como vou á playa alí, e vou a mariscar, e máis vou á playa, pois quero dicir que así. Que, por certo, Charo contábame que cando era cativa, aquela praia era un paraíso, era inmensa. E despois, cando fíxose xa maior, decatouse de que é unha playa super pequeniña, pero que era un gran paraíso. Para min era enorme, Era claro. enorme. E logo, cando fun de maior, moitos anos despois, eu iba con aquela ilusión de ver a Praia das Sinas a verdade é que cando fun vela de maior estaba un pouco abandonada. Sí. Entón, doume un pouco de tristeza, porque eses recordos da infancia que teño de alí eran maravillosos. Claro, a mí non me chegaban a nada. 4 días que iban todo o verán á praia, cando iba moito, imagínate unha nena que era feliz vendo o mar, feliz, é dicir, eu xa non dormía de noite o día que íbamos á praia. Primeiro no coche de liña, como lle chamábamos daquela, que nos levaba a esa praia das Sinas, porque era a que máis, bueno, a que máis cerca quedaba era a praia da Concha, pero íbamos ás Sinas, porque alí había aquel piñeiral e alí comíamos, bueno, recordo os recordos moi fermosos. E despois xa cando meu pai comprou o coche, levábanos meu pai, pero meu pai había que arrastralo á praia, vamos, non. Entonces, Dios mío, para convencelo de que nos levase máis de 2 ou 3 días, imposible casi. Tamén é bastante lonxe, é un pouco lonxe. No, Había que así a diario, bueno, hombre, no. Home, a diario no, pero si íbamos só os domingos. Íbamos só os domingos, non vou a diario, que me dera. No, pero si había moitos árboles, e que aquilo era Sí, unha, era precioso, era precioso. E agora cortaron todo eso, eu eso, reivindico como ti a tala de árboles, que deberían de parar de cortar tanto árbol. Que pobres de... Pois sí, pois sí. É que, sí, aquí en Vigo, no, eu creo que ganamos na Ría de Arousa, eh. Eu creo que o Val do Salnés estano destruindo por, non se pode dicir, pero moito albariño. Ah. Están quitando todos os pinos, arrasando con todo, con todo. Perdón, que eu non che quero quitar protagonismo, pero están arrasando con todo. Están cambiando pinos e arcolitos e carballos por plantacións de albariño. A ver cando respiremos, si podemos respirar. Follas de albariño ou comer follas de albariño. No, non vos interrompo máis, perdón, perdón. Moi ben, moi ben, Lola. Algunha pregunta máis, María Xosé, que... Hola, eu quería comentarche do mesmo modo que a natureza esmorece a medida en que non se cuida, a lingua tamén. Tamén. E eu quería poñer en valor o teu manexo da linguaxe, porque nos devolves palabras pouco escoitadas, precisamente porque o noso contacto coa natureza actualmente é diferente do que tiveches ti na nenez. E quería simplemente facer esta reflexión de que a poesía, neste caso, tamén para a cuestión ecolóxica da lingua é importante e é un medio valioso e te parabenizo por iso. Tes toda a razón. Tes toda a razón. En relación á protagonista, é un rapaz ou unha rapaza? É un neno ou unha nena? Cantos hai ao longo dos poemas? Porque o título é A nena chuvia. A nena chuvia son eu, esta cariña é miña. A das pozas é unha nena, porque son eu. É unha experiencia realmente autobiográfica. Non tiven que pensar moito aí, máis que botar a imaxinar e recordar aqueles días nos que eu ia á escola e chovía e se formaban esas pozas nas cunetas que eran pois algo que non podíamos evitar as rapazas, non? Decía, vamos a meter os pés nas pozas a ver quen mete a poza máis grande e tal. Bueno, esa son eu. E logo hai nenos tamén, hai outro poema que fala dos nenos, da inocencia dos nenos e como esa visión que teñen da natureza, non? E este que leron a catro voces é tamén un neno. Por iso cho pregunto. Si a maior parte dos protagonistas son nenos ou é unha nena. A nena Hai os dous. Hai os dous, sí. O libro divídese en perdona, Charo, Sí, nada. pero o libro divídese en poemas de mar, poemas de terra e poemas de seres humanos. E aí hai todo un universo. Chámase a nena chuvia porque ela é a nena chuvia, pero Chámase a nena chuvia, se me permites, Sí. porque Vale, sí, te dejo. A hora de titulalo, que sempre, os que escribides sabédelo, non? O título final, pois é algo que lle das bastantes voltas. Pois pensei nese poema que recitei ao principio, non? Que me define tanto, e decidín coller o título dun verso dese poema que recolle tamén a palabra chuvia, porque a palabra chuvia, a chuvia como elemento atmosférico da natureza, aparece moitas veces no poemario. E, bueno, iso expliquei tamén en Pontevedra, non? Que a chuvia forma parte igual que o mar, porque o mar, xa o dixo Nila, é para min a miña fascinación total desde que era nena, pero a chuvia tamén forma parte de min. Supoño que como boa galega, non? Eu recoñezo que forma parte da miña cosmovisión, tanto a chuvia como o mar, como o río, pero a chuvia ten un peso aí que ao mellor non sabemos ben ata que punto ten ese peso ata que saímos, a min pasoume, ata que saímos de Galicia, non? Estamos fora moito tempo que non chove, que non ves unha nube, que non ves... Entonces éntrache unha nostalxia tan grande de por favor, unhas gotiñas de auga, unha chuvia. Entón eu vivino, non? E é verdade que a veces amólanos. Eu supoño que todos aí, como sodes de aquí, sabedes, non? Jolín, xa pode parar de chover, tanta chuvia. Pero cando leva moito tempo sen chover, que facemos? Ai, por favor, que chova, que chova. E a chuvia ten un seu encanto. A chuvia é un material poético indiscutible, eu creo, non? Ten, non sei, esa... Perdona. Imagínate o que lelo nun desierto. Como me pasou a min, que estaba nun desierto absolutamente. É verdad, é verdad, é E falándome da chuva, da terra, un libro moi galego, moi... Sí. Ah, hostia, entrábache xa a gana de volver xa. Xa. O sea que... Sí, pois eso. E por eso ten ese título, non? Porque somos chuvia tamén. Eu recoñezo que tamén son chuvia. E que maldigo a moitas veces, pero despois estar quentiña na casa vendo chover, como a chuvia, como digo eu, acordei coa chuvia, coas pingas grosas batendo con forza nos cristais, eso ten un encanto, sobre todo se temos a fortuna, como temos, de poder estar a resgardo, non? Sí. Outra cousa sería cando non é así, non? Alguén Non sei se máis? queredes preguntar algo máis. Sí. Nada, eu, como parece que xa vai rematar, quería parabenizarte pola beleza do que escribiches e como nos vas levando a espazos tan próximos nas nosas infancias, no? Porque nos encontramos aí todas, no? E, bueno, e moito máis, pero para non alongarme. E tamén parabenizar a Nila por ser quen de argallar toda esta montaxe, dándonos entrada a tantas amigas e amigos e coñecidos, para facendo nesa narradora que fai esa argamasa pegamento que nos foi dando entrada a todas, que está tan logrado. E aún tan queda, logrado. Aún queda o máis bonito. Sí. Grazas, sí. Grazas. Grazas a ti e a Charo. Grazas. Grazas a ti. Ben, pois mar, terra, seres humanos, pero tamén casas. Convídovos a escoitar A casa que fala. Bueno, esta é a despedida xa. Isto xa... Sí. Ben, este é o último que vos vou dedicar. Di así. A casa fala, sen palabras, coas entrañas descubertas e as feridas expostas á intemperie, cun lamento aínda máis profundo que todas as verbas. A casa fala da saudade doutros días mellores, cando a vida vibraba nos seus muros, ateigados agora de silencio. A casa, sen folgos para manterse erguida, devece por deitarse á fin, ensumirse nese seo mol e ser só terra. Moitas grazas. Quero, en primeiro lugar, agradecerlle a Nila, como dicía aquí Chis, polo inmenso labor que realizou para poder levar a cabo esta presentación, que sí, que sí, que sí. Pero eu non sei se o faría mellor se fora para ela, sinceramente. Moitas grazas, Nila. Nada. Moitas grazas á librería Cartabón, que non sei por onde andan, bueno. Moitas grazas, e moitas grazas a todos os que viñestes. Moitísimas grazas por vir escoitar a poesía de a nena Chuvia. Moitas grazas. Di, por favor, o último verso da casa que fala. Lembras? O Sí, último verso. ensumirse. Sí, por favor. Quere que diga o último verso da casa? Ensumirse nese seo mol e ser só terra. Ai, choiva que limpas a terra, ai, choiva que limpas o ar, ai, choiva que limpas o ceo, ai, choiva que limpas o sangue. Ai, choiva que lavas os ollos, ai, choiva que desdibuxas os mares, ai, choiva que choras as dores, ai, choiva que desvelas verdades, ai, choiva que borras mentiras, ai, choiva que sementas amores, ai, choiva que berras o medo, ai, choiva que sandas os males, ai, choiva que limpas a terra, ai, choiva que limpas o ar, ai, choiva que limpas o ceo, ai, choiva que limpas o sangue. Ai, choiva, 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 ai, choiva que sandas os males, ai, choiva, ai, choiva, ai, choiva, ai, choiva, ai, choiva, ai, choiva,. Ai choiva, ai choiva, ai choiva, ai choiva que desvelas verdades. Ai choiva que limpas a terra, ai choiva que limpas o ar, ai choiva que limpas o ceo, ai choiva que limpas o sangue, ai choiva que limpas a terra, ai choiva que limpas o ar, ai choiva que limpas o ceo, ai choiva que limpas o sangue, o sangue, o sangue. Ben, agora sí que chega o momento dos agradecementos. Ata aquí chegamos xa ao remate desta presentación. Vinde ata a nena Chuvia para que sexa a vosa compañeira para sempre. Grazas. Ai choiva que limpas o ceo, ai choiva que limpas o sangue, ai choiva que lavas os ollos, ai choiva que desdibuxas os mares, ai choiva que choras as dores, ai choiva que desvelas verdades, ai choiva que borras mentiras, ai choiva que sementas amores, ai choiva que berras o medo, ai choiva que sandas os males, ai choiva que limpas a terra.